Este é un club que fixen na escuela en Houston. Aló chámase Science Without Borders, e aquí chámase Latexos pola Ciencia, traducido chámase Ciencia Sin Fronteras, pero moitos de vos creo que xa fixestes un cuestionario que era de moitas preguntas, e estaba preguntando cousas da saúde mental e todo eso. Esto era pa o meu club, era pa o proxecto que estou facendo con alumnos de aló e de aquí, e quero facer unha conexión porque paréceme moi guai que aquí vos encantéis a ciencia, facedes cousas como a Feira de Ciencia. Quería cos alumnos que saben que se encantan a ciencia aló, quería facer esa conexión. Esa, de aí ves a miña escuela, o meu instituto e a voso. E aquí é unha das actividades que facemos, esta é a nosa feira de ciencia en Houston. O meu club tiña a miña mesa alí e fixemos unos experimentos e unas cousas aí. Facemos actividades así mismo acá aquí. Esto, unos resultados do cuestionario. Había moito, ao final había moitas igualdades, moito parecido ao final de género. O tempo libre era o mismo. Así vou moi rapidiño pasando. Somente de curiosidades. Basicamente todas as xa lle pasarei a Susi despois, pero esta é a vosa investigación, os resultados das enquisas. Temos un montón de diapositivas, pero bueno, non hai tempo. Resumindo, é moi curioso que a mesma idade, os mesmos rapaces aquí en Texas, tedes os hábitos moi similares, é dicir, en canto a, por exemplo, cantas horas pasas no móvil, fixádevos, casi o mesmo, a metade, o 50% tanto en Galicia, en Ribadeo, como en Pearland, pasas a mitade de 1 a 3 horas no móvil por día, non? Xa é moito. Os outros porcentaxes de 3 a 5 horas o 20%, é dicir, hai datos curiosamente idénticos en porcentaxes, non? Basicamente, igual aquí, non? Participas en deportes, actividades. Quizáis se fais máis actividades deportivas aquí que en Texas, pero en Texas faise como máis actividades extraescolares, podemos dicir así, como máis actividades para a comunidade, non? Bueno, isto dá para outra charla, Susi, non? É dicir, sí, resumindo que hai un nivel de estrés que creo que aquí o estrés no voso centro, no instituto, manéxase moito mellor e hai menor estrés que os rapaces de Houston. Eso sí que en xeral é a conclusión. Pero ben, vamos facer o reporte e xa o pasamos e xa o poden ver todos. E xa está, pois se teis preguntas.